Por días, Cristian, que tal? Como pasamos o día? Mira, Como comeza? estamos aquí na nosa casa de hoxe, de onte. Estamos facendo, non sei moi ben, isto é a comida ou a cena ou non sei moi ben o que é. Aproveitamos agora xa pola mañán para cociñar, porque onte a noite echamos tan cansados que Vanessa xa nin cenou nada e eu comí un cacho de pan con un cacho de queixo. Depois agora temos a energía recién levantados, estamos cociñando e imos a facer cuscús, porque non precisa casi que se coza, botalo na auga quente e punto, non gastamos media lata de gas. Esta é a fantasía do viaxe que eu topei no Lidl, mira. Os tuppers plegables, isto non che ocupa nada na mochila e faiche moitísimo servicio, porque tupper é vaso, é recipiente, é o que queiras que sea, verdad, Vani? É dunhos colores E combina con raio. e combinamos perfectamente, que é o máis importante de todo. Cristian, que tes que decir? Estamos no Paso Garibaldi, no Mirador Garibaldi. Que era tanta cousa, subir Garibaldi e subimos en 5 minutos. Estábamos a mitad. A verdade é que tamén acampamos a 1 kilómetro dele, entonces claro. Pero o bonito é isto. Esta filla da puta é a culpable de todo. E aquí estamos tirados. Eu tirei a miña bici para que dé un toque de derramatismo a ver se nos para alguén. Eu estou aquí sin entender por que perde a aire todas as rodas e se rajan por donde sale o aire, porque non o fixo en 6 anos a bicicleta ven a facer aquí a Patagonia. Non lle gustou o clima, vaille frío, está acostumbrado ao calor. Está acostumbrada a dormir siempre en quente, e agora que? Claro. Hai nas que facer sufridas, xa o primeiro día patada a escuela. Nada, a ver se ven alguén e nos para, unha camioneta. Porque todo isto non se mete sen calcar a sitio. Bueno, despois aí dunha ñapa parece que tira. Tiramos 2 kilómetros e vai. Non queremos chamar a mala sorte, pero bueno. Non nos parou ningunha das poucas camionetas que pasaron, só un camión. A que hora era? A Era. media, son unhas, sí, estuvamos como 2 horas ali parados. 2 horas. E ao final, pois con paciencia, aí lle fixemos un apaño. A verdade é que eu son moi mañoso, queda mal que eu digo eu, para que son mañoso. Que lle vou facer? Alá, mira, fago unha escultura, se chego alá. Tira. Nunca... Para. Bueno, xa antes lo dijo, sin tailante, nin con pegamento, nin con nada. E ao final... Toda esa. Xa, pero mira que ben che está quedando. Bueno, xa desesperado. Estamos rindo por non chorar, porque levamos como quitamos a roda hoxe como 10 veces e non hai forma nin parchando, nin con cinta aislante, nin con pegamento, nin con nada. E ao final... Xa, pero mira que ben che está quedando. Mira, este é o resultado. Este é o resultado que conseguimos, que é nada. Levamos unha hora aquí recollendo erva para nada. Non é nada. Vamos a meter unha cámara vintage, unha das miñas, viña. Non sei se vale. Sí que vale. Pero é que isto é para enseñar, mira. Levamos unha hora que puñetera erva para meter... Mira, pero vamos meter aquí, mira. Non. Xa montamos casa número 1. Bueno, casa e alpendre. O vestidor. Bueno, vestidor. A mí gustame máis alpendre. Ou piorno, que lle chaman por Pontevedra. Bueno, Vanessa, oi que céu tan bonito. Explícanos a ver que pasa. Día 8 de viaxe. Levantámonos, chegamos ao pico Garibaldi, que lle teñamos así como medo porque é o máis alto. Ata despois de atravesar Chile, que é así bastante llaneada e tal. Cando de repente a miña roda de atrás ponse en folga. Xa se puxo onta a noite tamén, que conste. Onta a noite, pero hoxe máis. E botamos desas 11:30 que tuve unha primeira ruptura de cámara. Puxamoslle 3 cámaras máis novas, puxamoslle 2.26, outra 27,5 máis. E raja.
O sea, cambiámoslo, sabemos cantas veces a cambiamos, Cristiancito. Esa roda non se sabe. Esa roda non perdimos a conta de veces que quitamos, puxemos, porque despois, claro, 3 cámaras, pero despois os apaños que fixen eu, os apaños que nos fixo un tipo, parou a policía, que foi o que nos mandou a acampar aquí. Bueno, que nos mandou, dixo que aquí estaba guai para acampar. E ainda estamos a 17 km do sitio. É dicir, hoxe só fixemos 42. Era un día e por comer a ruta para facer 70 polo menos. Así que aquí está xa o noso coche esperándonos, que temos unha gana de nos deitar. Ah, mira, a cea. Cuscús con tomate E uvas pasas. Uvas pasas e Puré. sardiña, e xerelos. Como vos quedades? Está riquísimo, Como A verdade é que, como para dicirlle que non a algo. Sí. Ai, mira, ves se te están rodeado de ervas, parece que estás... Aquí ainda non viñeron segar. Día novo. E Vani saiu a pé como unha hora e algo antes que a min. Entón eu ainda dormín casi media hora máis. E recollín eu as tendas. Cheguei a Tolwyn, que eu pensei que iba a ser unha cidade. Hai bastantes casas, pero non está nin asfaltada. Así que as esperanzas de que haxa unha tenda de bicis son bastante pequenas. Habrá que buscar a Vani, a ver onde está, que quedamos na tenda de bicis do pueblo, pero que se non hai tenda de bicis. Atopei a Vanessa, boa noticia número 1. Topamos un rapaz que arranxaba bicis, ou medio se dedicaba a eso, ou polo menos era medio entendido neso. Vendeunos unha cámara 26, a roda de Vane 27,5 e unha 29, por se acaso. Fixolle aí un apañiño, entonces a ver se podemos tirar con eso. Temos ata Río Gallego 100 e poucos kilómetros, e así. Collendo auga. A verdade é que en Galicia somos super afortunados que cada nada xa unha fonte, porque sales de Galicia. A ver, sempre estamos sacando vídeos aos arcenas, pero os almorzos tamén están moi ben. E sobre todo desde que temos leite en polvo e café. Sí, porque con 800 gramos de leite en polvo faz 6 litros e medio de leite, entón pois compensa moito o peso. Cereales. Que te parece? Ai, mira. Que bonita. Leite con borralla. A ver, realmente estamos ensinando aquí como se fora unha cousa do outro mundo. É como acampar, é como unha acampada permanente. Onte eu estaba super baixo de forzas, pensei que me tiña que parar un montón de veces, só que Vani iba tan enérgica que me daba rabia parala. Al final son 70 km con tramos de vento en contra. Non vento moi forte, pero deste que fai que pedalees aínda costa baixo. Mira, mira, salta na valla, mira que fuerte. Sí, eu non sei para que lle poñen alambrado. É un aire frío así de lado que te deixa. Mira, chegamos aquí no medio da nada. Hai pois como unha aldea que aquí chaman de estancias, que son 4 casas no medio da nada. Un señor habilitou unha caseta, bueno, 2 casetas realmente, aquelos son duchas e baños, e isto para cicloviaxeiros, que temos leña, cociña de leña e 2 camas, así pois porque sí. Así que, realmente é increíble que haxa xente que desinteresadamente pois a nos axude tanto, porque isto a nos píllanos a mediodía, pero isto píllanos dentro de 5 horas ou 4 e vamos, é que o agradecemos moitísimo. Agora vamos comer aquí de feito. A este pueblo tan triste. A verdade é que a caseta está moi ben, pero o pueblo é tristísimo. Agora mirade, xa é aquí un día de verão, esta niebla. Este silencio, pero la sala é ruido, este silencio, non ves a ninguén. Home, certo é tamén que son as 2:30 da tarde. Ojo, O que eu ainda non entendo é por que vive xente aquí. E aquí onde van ao súper? A 100 km.
Sí, esta terra ten unha pinta de dar moito. Ainda me escribiron outro día. Menudo pedazo de aventura ir vivir. Mira que aventura. A vos te parecemos aventura. Mollado ata arriba. Grava o lugar que... E non hai nada en 20 kilómetros, nin uns triste árbore. Si, o que hai é trailer, que veñan a toda hostia e se pintan por kilómetros da carretera. Sí, non hai unha marquesina, non hai un árbol, non hai ningún cruzando a carretera. E iría mollado, Pois ir meter. Así que, aquí está a aventura. Espera que vou gravar a outra tamén, porque... Tamén che é digna de ver. Mira, ven un camión e empápate. Estar forxa das cousas importantes mollada, os tomates guardados, bueno, todo así. La vida. Isto tenche que gustar aínda así. Bueno, chegamos a un hostel porque mi madre. Rescatounos Pilar, gracias Pilar. Sí, Pilar colleunos nunha camioneta, puxo as bicis, ali se mollou, patar as bicis. Subeus, bueno, unha ranchera total, unha auténtica gaucha, unha mullerona. Sí, chamou a xente para ver onde nos podía levar e trouxonos porque nos á íbamos porta. quedarnos a dormir, pois aí con un señor que nos dixo o bicicletero do outro día. Sí, que non nos colleu o teléfono. Entón, trouxonos á porta dun hostel para que preguntáramos se nos parecía caro, que nos levaba a outro. É que un amor de muller. Entón, dixemos, mira, isto costa nos 10 euros cada un. Dormimos nunha cama, nunha habitación para nós dous. Temos aí unha cociña de ferro, espectacular. Sí, eu vou ir para ali e non me vou mover. Café gratis. Igual nos movemos ao bar do lado que sei que hai menú por 500. Por 2,50. Así que... Unha milanesa, hai que facer un tupper. Vamos levar o tupper. Por 12,50 cenamos e dormimos. Duchámonos. Pero mira este pelo, que xa non me entra en ningún dedos. Ainda tan bo día, despois de... Bueno, non o vamos a decir. Eu levaba un montón de días sin me ver nun espello, mirei, me vi má cara toda queimada. Eu, bueno, non me dis nada. É verdad que me leva dicindo que todos os días. Levaste botar crema Cristiancito, nada. Bueno, para nós este é un pedazo suite. É máis grande que a tienda de campaña a cama. Mira. Non estará mollada. Non, só un poquito. Ai, esta é a cara da felicidade. Pon a tua cara de felicidade. Como nesta cidade non hai prácticamente nada que ver porque é como un megapolígono, a min encanta me vir aos cemiterios, pois viñamos a ver o cemiterio daqui da cidade. E son moi curiosos porque son así como casiñas, cada unha decorada á súa maneira. Mira este que tellado de madeira bonito ten. E mira, ten como portas e ventás, e incluso ten a porta rota, e están as caixas dentro. Entón, pois é moi curioso, e sobre todo moi colorido. Cada cual é de seu pai e súa nai. Mira aquí a la ordenada, que vas á súa casa minimalista e non che ten un aruxo fora do sitio. E aquí, se me esparce... Aquí todo está meu. Bueno, e se vamos a falar xa así das intimidades de todos, hai que falar que... Mira, é moi importante viaxar con isto. Bueno, non sei se está ben dar así publicidade, pastillas. Vamos. Fala do principio activo. Vale, o principio activo que é loperamina hidrocloruro. Vamos, que se estás escagarrizado e non tes un baño, ou non é fácil ir ao baño, pois tomas algo e deixas de escagarrizarte, non? Ainda que teñas un baño, podelo tomar igual para non deshidratarte, sobre todo se vas de meter 70 km de bicicleta. A mí non sei o que me fixo mal, pero claro, eu agora teño medo pola estepa. Onde vas ao baño? No, e lo que quere é cenar unha pizza, e eu estou me negando, pero parece que vai comer un brazo, entonces igual eu teño que deixar rillar a pizza. É que, oes, tamén é triste, levamos uns días casi sin comer ou comendo pasta fervida, e agora que temos aquí unha cociña e podemos cociñar, e me di que como a dieta blanda. Vamos, non me jodas. Blanda é a pizza, verdad, Cristian? Blanda xa é a pizza, home. Tomo outras dúas pastillas máis e punto. No, pero en serio, é importante, porque dependendo dos países ao que vayas, ao mellor non tes baños vos. Eu acórdome na India era horrible. Que non é cousa de baños, que é cousa de que te deshidratas, hai que cortar eso, non é por baños. Tamén son as dúas cousas. É que na estepa non hai un bo sitio así onde ir cagar. Se che dá o vento xa te limpa.